A Banqueiro Baixe de Foliada, a Comisión de Festas de Xipto organiza esta cita que se celebrará o 18 de maio como preámbulo para a romaría de Xipto. O Concello de Boiro segue a colaborar coas comisións de festas para impulsar celebracións ao longo de todo o municipio. Nesta ocasión, o goberno local únese á Comisión de Festas Romaría de Xipto para a celebración dunha foliada. Vivirase xunto ao Centro Social da Banqueiro este sábado día da Esta foliada facémola, pois, a, a primeira parte unha é para que os veciños sepan que volve a haber festas en a Banqueiro. E estamos ca idea de volver a darlle forza á Romaría de Xipto. Esta foliada é para presentar a, a Romaría deste ano para intentar que os ve, ve, veciños volvan a xuntarse, sepan pois, que vamos a empezar a facer actividades para a parroquia. E ocorreu senos pois facer unha foliada e acabar con un DJ local, DJ Calambre. Está previsto que nesta foliada participen 13 grupos da Banqueiro, Boiro e outros municipios da comarca, polo que se xuntarán arredor de 110 músicos este sábado en Banqueiro. O que pretendíamos era que a xente se xuntase <coughs> sobre todo a veciñanza, pero todos os veciños de Boiro, eh, en torno a, este, a este, esta proposta máis cultural de música, baile, pandreteiras, gaitas máis tradicional, e despois, bueno, pues xa para outro tipo de público, ou, digamos, como para cerrar un pouco a foliada, o tema de, de DJ Calambre, que é un componente tamén da, da asociación que lle poñerá o broche a, a toda esta festa que organizamos. E nada, despois temos tamén a disposición, co fin de, de recadar para a romería, pois eh, merchandising como camisetas, suadoiros, as cuncas e os xerros, e, eh, e tamén a proposta máis gastronómica que é o bocadillo este a banqueiro, o bocadillo de Luras, que teremos ali nunha, fu nunha food truck. Dendo a organización agradecen todo o apoio que están a recibir tanto do Concello de Boiro como de firmas locais para impulsar esta festa, polo que ao longo da mesma haberá tamén diferentes sorteos da Casa Llos. Donde repartiremos dende cortes de pelo até cenas, etc. Non? Entón, temos a sorte de que moitísimas empresas quixeron colaborar pois pues, con bonos para roupa, con bonos para ceas, incluso con cortes de pelo, etc e tamén a, a colaboración de, de Gealsa, que nos axudou cas, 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 cos suadoiros sea, e cas camisetas, eh, como dicimos, a colaboración do Concello, a colaboración de Chicolino, que nos cede a, a Futrac, que non queremos olvidarnos de nadie, tampouco, non? Eh, o, pues, o, os fornos que nos axudan un montón tamén, o restaurante que temos ali, eh, en Gavanqueiro, en, en Egipto. A Concellería de Cultura de Boiro, María Uteiral, destacou o labor realizado por esta nova comisión de festas. Eu quero lle dar as gracias pola para, para, para intención e por se sei o traballo que hai detrás dunha comisión de festas, o traballo que implica eh, pois, estar esforzándose para organizar eventos. Eh, dou as gracias porque así, bueno, pues, eh, a banqueiro vai a retomar algo que a romería de Xito que, bueno, pues, levaba paralizada uns anos. E eso, bueno, pues, para nós é de agradecer calquer movimento de algunha asociación. Nos sempre estamos colaborando con todo o mundo e eso é o que nos gusta, ter actividade e, sobre todo, bueno, pues, o que me toca a min é a actividade cultural. Tamén agradecer ás empresas, que vexo que hai moitas empresas que están colaborando e tamén é de agradecer e fixo un chamamento a veciñanza a participar na foliada e no peche con DJ Calambre.